O cabalo. O Pinto foi o primeiro cabaliño de Casqueiro. Leveino comigo á guerra dos sioux contra calquera. Tamén gañou nas carreiras do hipódromo en Ouriceiras e fixo lume en camiño co pé de arrastro mansiño. Tabilo Pinto en Carballo durmía agora ao orballo. De tantas veces cos pícaros finou de pé sendo esteo das fabas negras e chícharos nos corredores do ceo. A troita vai polo río chea da noite e de frío. Cando acorda polo sol, ponse fermosa ao remol. Axiña brinca nas beiras das cariñotas máis larpeiras e veñen cousas da vida para ela encher a barriga. Pode ser mosca ou saltón, e se miñoca un millón. O almorzo xa non ten conta cando o río se remonta e vai subindo e medrando polas beiras marullando. E veñen os pescadores de canda, señores. Troitiña axexa no ventre da camiñota aquela xente que pensa solvindo e fala consigo dende a palabra. E por que xogas con nós? Dille a Troitiña sen voz. Non sabe ela canto manca este xogo que ten trampa. Dalle na noite e día contra o sol e medra de xigante a xigantón. Oula, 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 e non sabes oular. Ou, ou, oh. Na fiesta da casiña onde eu estou, abrochan as cerdeiras branca flor. El pasa e el pasa ela, que son pais. E pasa a noite toda e nunca máis. E cinco lobiños levas loba, cinco boliñas con pan de groa. A televisión do Andrés artesanos xoven de todos os xeitos. E xove de todos os xeitos seguimos sendo. Velaí o libro. Para min, e dígovolo, xúrovolo, sinto, de veras, que o máis difícil da literatura de todos os tempos, posiblemente, e de todas as circunstancias, tamén posiblemente, o máis difícil é namorar a infancia, esa conexión, esa verdade. Se metimos rapidamente os ollos inocentes, estráganos o libro, o soño ou a palabra. Verei, pois, de que sempre tive medo, non? Empecé por facer cousiñas, fun facendo cousiñas, algunhas cousas, xa son algo algo, e logo despois sempre queda ese espacio do tempo, non? Como decía, pois cumprí 70 anos e 3 meses teño agora, e a ver se a saúde persiste. Pero, o que vos contaba era eso, non? De que hai certo temor a eso. Pero tamén hai certa convivencia cos nietiños, que son xa 3, son 4, un está aquí, que está en Euskadi, dous son xemelgos que para eles, Xavi xa tiña un libro todo, para eles foi este agasallo, que ademais están aquí nunha das páxinas, que os ilustradores, decirvos antes que nada, de que o libro, pois, sí, aí están, Alan e Brais, son os nomeniños así, os ilustradores é a imaxe, é a certeza, é, pois, a maravilla, non? É, certamente, non é ningunha, era o único que se quería, non? Un pequeno coche, pero un autobús tampouco, entón viñan cobrar o subsidio, o suicidio que dicían eles, a xente da aldea, a xente de Quián neste caso, E viña Xerardo, e colleume na golada, pediulle permiso a meus pais, e trouxome aquí cando eu tiña máis ou menos uns 10, 12 anos, e viña a cobrar con el o suicidio, o subsidio. Regresamos a Golada, e os cartiños que recibía por primeira vez, aí mos entregou a min en agasallo e en cariño, e dicir, non é pa que os gastes, é pa que os utilices para a vida, para sempre, e sexas feliz, e sexas moi listillo, bo rapaz como eres, e todos eses privilexios os estou tendo hoxe aquí con vós, verdad que sí? Sí. Bueno, pois aquí cheguei por primeira vez, non só co agasallo de eses cartos que eran para el, que foron para min, que eran sempre. E logo despois, cando estaba xa en Cangas de un souto grande, quedei sempre enamorado desta vila. E por iso temos con nós quen axuda e fai posible, quen cree no proxecto do libro e lle dá traxecto, realidade, quen fai verdade, bicos. Chámase Miguel Villar e el ten a palabra. Non son os nervos que me vedes, son é a vellice, a pucha que vén de novo, sempre fresca, pero tamén é proletaria e tamén é cariñosa con nós. A pucha vale pa todo, elegancia, a pucha tamén vale pa quentar a cabeza e incluso para tornar o sol e incluso tamén para pensar e descifrar mellor. A pucha, para quentar a cabeza cando hai frío polos pés, o tío Xerardo arrenda o carrapucho que eu sei. O prato negro da esmola torna neve, torna sol, vai da caluga á cachola sen reparar no peor. Viven dona Pulga e Piollo achegadiños de vez, onde a pucha cría o rabo e nunca se deixa ver. Heilles de botar un ollo, aínda que botes tres,. E vai a familia en medras procurándose manter como debaixo das pedras, un ano si e outro tamén. Kikiriki.